Bos días a todas e a todos. Moitas grazas por asistir a esta rolda de prensa que convocamos para dar a coñecer os asuntos da Xunta de Goberno que vimos de celebrar hai uns minutos. Entre os asuntos máis destacados, podo anunciarvos que dende a Deputación de Lugo conseguimos captar máis de 1,2 millóns de euros no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España para seguir avanzando cara a transformación digital ca modernización dos sistemas do padrón municipal dos distintos concellos. Este mesmo mércores, o Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática publicou no Boletín Oficial do Estado a resolución na que se concede á Deputación de Lugo a totalidade dos fondos que solicitamos no pasado mes de marzo para desenvolver o proxecto Xeopadrón. Trátase, neste caso, dunha iniciativa da que se poderán beneficiar os 67 concellos da provincia, co que buscamos continuar mellorando o funcionamento desos propios concellos e prestar así un servizo público aos veciños e veciñas no eido de carácter tecnolóxico. O que imos a levar a cabo con esta importante dotación é a revisión en profundidade da información que o INE, o Instituto Nacional de Estatística, ten en cada concello sobre os habitantes empadronados e as súas vivendas. En concreto, poñeremos en marcha un novo sistema de xestión da información sobre os territorios de ámbito municipal, revisando os datos do padrón que ten cada concello e contrastándoos co que dispón na actualidade o propio INE. Deste xeito, o INE contará cunha información depurada, contrastada, veraz e actualizada en relación aos habitantes de cada municipio. A concesión desta axuda económica en concreto é importante porque demostra a capacidade que temos dende a propia Deputación de Lugo para conseguir fondos da Unión Europea, o que nos permite seguir avanzando en investimentos de cara á modernización e á digitalización dos concellos da provincia. Convén recordar que a este 1,2 millóns de euros se suman preto de 4,5 dos proxectos Acelera PEME, co que prestamos asesoramento ás empresas da provincia en cuestións digitais, ou incluso Impulsatic, que na actualidade estamos a desplegar nos distintos municipios, que consiste, basicamente, en dotalos de ferramentas tecnolóxicas e que, tanto Acelera como Impulsatic son dous claros exemplos da aposta da Deputación de Lugo por facer máis áxil e eficiente a administración local. Isto demostra o noso compromiso co desenvolvemento tecnolóxico. A tecnoloxía é unha pata e un pilar fundamental para o futuro desta provincia e nós estamos apostando por ela para que os veciños tamén se beneficien delo e os veciños dos 67 concellos que constitúen esta provincia en materia de xestión administrativa, dende logo, o que redunda nun benestar de todos eles. Noutra orde de asuntos, infórmolles que, seguindo na liña de mellorar a mobilidade no conxunto da provincia, hoxe aprobamos máis de 800.000 euros en proxectos que se van a executar en estradas provinciais. Por unha banda, aprobamos sacar a licitación por algo máis de 400.000 euros o acondicionamento de 3 vías o seu paso polos concellos de Barreiros e Pantón. No caso concreto de Barreiros, vamos a mellorar a LUPE 0611, que vai dende o barrio Novo ata a Praia de Coto, cun orzamento de case 225.000 euros. Concretamente, vanse arranxar algo máis de 2 kilómetros dende o inicio da vía, cun prazo de execución de 2 meses. As obras, como ven sendo habitual, consistirán na reapertura de cunetas, a limpeza da drenaxe, a pavimentación con aglomerado en quente e a sinalización horizontal e vertical. Esta estrada é moi importante porque parte da Nacional 634, é dicir, da estrada xeral, a pé do tanatorio, remata na praia de Coto, na vía que vertebra a costa. É unha das vías máis transitadas para acudir ás praias e que soporta un elevado número de tráfico, sobre todo, como ben saberedes, nos meses de verán. E no caso de Pantón, realizaránse obras en 2 estradas provinciais por un importe conxunto de preto de 177.300 euros. Por unha banda, renovaremos a LUPE 4107, que une Segade coa aldea de Marce, dende o inicio da vía ata o punto kilométrico 4,5. Esta actuación conta cun orzamento de licitación de case 100.000 euros e un prazo de execución de 2 meses. En este mesmo municipio se actuará na LUPE 4106, que vai dende a zona de Carmen ata Curro, cun orzamento de 78.000 euros para condicionar o treito que vai dende o inicio desta estrada ata o punto kilométrico 6,5.
Nestas dúas estradas, as obras que se van a realizar consistirán na reapertura de cunetas, na reparación de afundimentos e na repavimentación do firme. E tamén na reunión celebrada esta mañá, aprobamos a adxudicación por preto de 400.000 euros para a mellora de 4 vías que afectan a 5 concellos da nosa provincia: Paradela, Baralla, Láncara, Sarria e Vilalba. E deste xeito continuamos facendo un gran esforzo de investimento para manter e mellorar a rede viaria provincial que, como saberedes, consta con máis de 4.200 km de longitude e é a máis extensa de todas as deputacións en España e 3 veces maior cada propia Xunta de Galicia en Lugo. Entrando nas actuacións en concreto, pois en Paradela adxudicamos a empresa Construcciones Carballera por máis de 90.000 euros, a mellora dun tramo de algo máis de 3 km na LUP 5709, que é a estrada que conecta a parroquia de Santa María coa de Castro de Rei de Lemos. Este proxecto consistirá na apertura de cunetas, na reparación dos afundimentos e outros desperfectos na vía, así como a pavimentación e a reposición da sinalización vertical. Tamén adxudicamos a Grupo Abascuas por un importe que supera os 110.000 euros os traballos para o ranxo de máis de 10 km da LUP 0503, estrada provincial que conecta os concellos de Baralla e Láncara. Estas obras afectan a práctica totalidade da vía, dende o inicio ata o punto kilométrico 10.500 e terán un prazo de execución de mes e medio. Consistirán, pois, ao igual que as anteriores, na reapertura de cunetas, reaparición de desperfectos e na pavimentación. En Sarria aprobamos a adxudicación de obras de mellora na LUP 5713, que vai dende Sarria ata a parroquia de Piñeira, cun investimento de 101.335 euros, tamén o Grupo Bascuas, e, en concreto, imos a renovar o treito que vai dende o inicio desta estrada ata o punto kilométrico 1,8. O prazo de execución é dun mes e as obras consistirán na reapertura de cunetas, laboras de drenaxe, pavimentación e sinalización vertical. E, por último, pois un cuarto proxecto que ten lugar na estrada provincial LUP 6516, o seu paso polo concello de Vilalba e que une o Piño con Rilleira polo Outeiro. As obras consisten tamén no mesmo que as anteriores, teñen unha dotación económica de 76.000 euros que afectan o tramo comprendido entre os kilómetros 0 e 4,3. En materia de convenios, comentarvos que hoxe saiu adiante un acordo do Concello de Trabada para a construción dun centro social na Ría de Abres, un acordo a través do que a institución provincial achegará un total de 190.000 euros ao Concello e o Concello, asumirá 6.253,60 para facer esta importante dotación social tan demandada nesta parroquia, que é a segunda máis poboada no municipio de Trabada. Este novo local será un lugar de encontro que servirá para dinamizar a vida social dos veciños e das veciñas e será un edificio de planta baixa en forma rectangular que contará cun salón social, baños e diversas zonas comuns para a realización de actividades. Unha vez máis, evidencia deste xeito que a Deputación, como di o presidente moitas veces, é o Concello dos Concellos. Un Concello grande que coopera co resto de concellos pequenos de maneira constante, leal e respetando, como sempre suele ser habitual, a súa autonomía municipal para que deste xeito podan prestar máis e mellores servizos aos seus veciños e veciñas. E xa para rematar, a Xunta de Goberno de hoxe tamén aprobou a solicitude que realizou o Concello de Foz para investir os remanentes do Plan Único 2023 noutras actuacións. En concreto, este municipio destinará un total de 17.312,22 euros para realizar obras viarias nas parroquias de Cordido, Cangas, Nois, Fazouro, Vilaronte e Santa Cilla. Tamén empregarán outros 6.500 euros para a mellora de accesos á Rúa Martínez Otero e na Rúa Miguel de Cervantes. E, por último, 3.327 para mellorar a iluminación na pista polideportiva de Marzán. Pola miña parte, nada máis, agradezo a vosa disposición e moitas gracias.